seguimos. Hola, señoras, señores. Vamos. Hola, señoras, señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cocinando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no voltas co prato. Se aínda non nos seguiden nas redes sociais, mal asunto. Por qué? Vou explicar. Porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E ademais hoxe temos dúas cousas que contar moi importantes. Pero eu, de verdad, prefiro contalas cos nosos cociñeiros. Así que pasen, por favor, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso para eles. Bueno, temos dúas cousas moi importantes e moi bonitas que contar, que nos gusta moito. A primeira, Xulio Mato, Merchi, que onte este programa outra vez foi líder da audiencia da tarde na Televisión de Galicia. Bueno, en todas as teles, o sea que moitísimas grazas por vernos todas as tardes, porque a verdade é que é increíble. E se falamos de éxitos e de cousas bonitas que nos pasan neste programa, temos que dicir que xa se esgotou o libro. Non, espera. Pero... Para. Vamos por partes. Podedes encargalo, vai haber máis. Pero a primeira impresión xa la foi. Xa non ides ter dos primeiros. Por qué? Porque hai que estar listos. E listas. Hai que andar espabilados. Se vos decimos nós, compradios, que despois vou. Compradios. Entendedes? Ti non fuche dos primeiros. En calquera caso a xente... Que os sigan encargando, vale? Que vai haber máis. Se os temos encargando, se os temos facendo, vai haber moito máis. Hai que ser lista. Como é a nosa convidada de hoxe? A ver que nos trae. Vicenta de Melide. Boas tardes, chámame Vicenta, veño de Melide, pero soy de Sá de Reis. Quero facer a arrobaliza ao forno. Eu fago primeiro la abro, despois poño un poquinho de perejil, orégano, un poquinho de pimiento tamén, despois fago unas patatas panaderas, así las frío un pouco, volta e volta, despois as poño ao forno. Quería que os cociñeiros, que son tan amables, que me deran unha opinión para facer unha caldeirada ou outra clase de recetas. Moitos saludos para toda a miña familia. Para ustedes, moitas gracias. Bueno, vamos alá. Vamos a dar un aplauso a Vicenta de Melide, que está con nós, que non voltas co prato. E ademais, teño que dicir que hai máis xente. Hai xente de Melide, de Santiso, de Palas de Rei. Bueno, temos un montón de xente de Toques. Por favor, un aplauso para o público do Voltas co prato. Que son veciños meus, son dos concellos do lado de Arzúa, así que organizaron un autobús non por verme a min, sino por verte a ti, Xulio. Non creo. En serio, Eu pensei que foi por ver a Merche. Escoita, aí hai un rapaz, Toñito, que está na primeira fila, Toñito, aí abaixo, e ustedes, que ese home estaba nas discotecas de Melide todas as noites. Tibas todas as noites ás discotecas a Melide, e aí estaba ese rapaz, en serio. Bailando. Claro. E quería coñecerte, Xulio. Sí. Cantado, Toñito. Vale, veña. Creo que Xulio lle vai facer robaliza. A ver, que lle vai facer a Toñito? Unha robaliza. Mira, unha robaliza e vou acompañar cunhas nécoras, pero o mellor da miña receita é que lle vou botar ao final de todo un pouco de chocolate. Para. Chocolate. No. Ahora sí, paramos os rotativos do libro. No, as do libros que sigan. No. Paramos todas as rotativas que hai en Galicia e en parte do estranxeiro. É unha pena. Xulio. É unha fantasía, cañotas. En que momento se che pasou pola cabeza mesturar robaliza, nécoras e chocolate? A altura de Sigüeiro, máis ou menos. Un pouco antes ou un pouco despois, pero polo peaje. Cando viñas para aquí? Claro, dixen, voulle botar chocolate porque se vai ben ca carne, vai ir ben co peixe. Bueno, Vicente... A robaliza ten un sabor intenso, entón vai ir moi ben. Vicente, isto non é o que queríamos para ti. Eu sí, Vicenta. Non é o que queríamos para ti, de verdade. Eu sí. Pero bueno, ao mellor está bo. Eso é o que vai facer Xulio Mato, ou intentar facer para gañar. No, que vou facer. Merchi Rodal? Que vai facer Merchi Rodal? Eu vou facer dúas robalizas. Dúas? Bueno, eu tamén. Con salsa mariñeira, de lagostinos e de mexillóns. Hola, ves, claro. Eso é do outro mundo. É que xa che vai ganando. É así. Merchi está no outro mundo, viches o peinado? Sí, por eso digo. Sí. Bueno, Está ahora que guai. te explique. sabes a quen me recorda? A princesa Leia. Sí, ten un aire. Mira, aí está a nosa princesa, a mellor cociñeira do imperio. Ela é Merchi Rodal. Menudo imperio que se cascou. Wow, señoras, señores, cociñamos. No voltas co prato, cociñamos con Merchi Rodal. Veña, arrancamos, Pablo. Eu sou Chihuahua, non?
Chihuahua. Veña, Es un chihuahua. dalle, Merchi. Mira, primeiro, non hai... Bueno, todo en directo, aquí. Sí. Ah, vale, Primeiro, isto é importante dicirlo, é verdad. Imos facer un guiso. Hoxe vai ser todo Todo, todo de en verdad. directo, sin ningún tipo de cambianza, nin nada Non que vai estexa... haber maxia, hoxe non tes nada que facer. Claro, non hai nada de maxia televisiva no día de hoxe. Van facer as dúas receitas, os dous cociñeiros en tempo real, no que dura o programa. Un guiso rico, mariñeiro, eso, no Pode- tempo de en 25 minutos. Podelle sair ben ou sair mal. Sempre empezan Sempre, con eso, sofrito. eso sempre, un sofritiño. Entón, temos aí unha boa cebola ou dúas pequenas Ajá. e vamos a deixar que se pochen ben. Por outro lado, temos os lagostinos. Mira, vamos a aproveitar esas cabezas. Vale, vas facer como Xulio que sempre lle machaca as cabezas Claro. para darlle un pouco máis de sabor e tal e cual. Vale, Sí, vale. aí as cabeciñas por Vale, lado. Vou a pelar agora eses tamén. E por outro lado temos os mesillóns, que os imos a abrir tamén. Hola. Entón vamos ir arrancando as 3 tarteiras dunha vez. Abrindo mesillóns, cun pouco de viño loureiro, facendo cun pouquiño de aceite Ajá. as cabezas dos lagostinos, e por outro lado pochando a cebola. Entón, aí está. Repasamos 3 tarteiras, bueno, 2 potas e unha tixola, nunha temos o sofrito, despois temos as cabezas de lagostinos, importante para darlle sabor, e abrimos os mexilóns con pouco de viño. Viño, Oh, viño branco no fondo oh, e unha folla de loureiro. oh. Isto vai ser maravilla. Pechamos. Vamos a aproveitarlle o caldo. Para o guiso da robaliza imos Vale. botarlle a auga que salle despois dos mexillóns. Hola. Por aí temos as cabezas dos lagostinos que lles botamos un pouquiño de brandy. Hola. Por que iso do brandy? Cando... Porque sempre lle queda moi bo, un marisco quedalle espectacular. Sí? Sí. Pois sí. eso creo que nunca lle vi facer a Xulio así nas cabezas. Un pouquiño de aceite. Que creo que nunca vin como Xulio lle metía whisky, bueno, brandy, Whisky, perdón. brandy. Brandy, perdón, ás cabezas de lagostinos. Perdona, por que non te fijas? Será por eso. Home, e cantas veces se flamexaron as cabezas de lagostinos aquí? Tamén. Moitas veces, Eu xe vai a cañotas. flamexar. Sí, pero non teño cabezas. Vale, pues volve Vou seguir que se me quema a Volve cebola. para o teu sitio. Pois así, Entón. facendo as 3 cousas nunha tarteira. Moi ben, A a ceboliña, xente da casa que nos chame, que sempre Sí. repetimos o teléfono, pero por favor, 664-483419, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Podedes encargar o libro por internet, con nós non, porque está complicado, ou en calquera das vosas librerías de confianza. Comercio local. Así que, por favor, encargado o libro, que xa estamos preparando máis remesas. Aí repartiremos cartiños, como sempre. 50 euros dunha vez, princesa. e 50 euros doutra. Aí está. Da princesa cociñeira do Imperio. Dilla Vicenta que este guisiño vai estar espectacular. Guiso mariñeiro de robaliza que se pode facer con outros peixes. Con pescada, quedaría tamén espectacular. Queres que chame? Sí, Sí. Bueno, pois... Dille vamos. caña. Vamos... Bueno, mellor vou falar con Xuli primeiro. Vale. Porque eu botaba de menos. Venga, vamos con Xuli Mato. Xuli xe quería chamar a Vicente, porque como me Home, decía... claro. Dicía Mela, no, Vicente vai flipar tanto, Claro. que é como ti penso Claro. que vas perder. Pensa que lle gusta a Guerra das Galaxias a Vicenta. Pode ser, pode ser, pode ser. Mira, Chihuahua. Escoita, aí que sería o Chihuahua, iba a decir eu. Como fai? Non sei como fai. Non sei como fai. Eu Fran Solo. Bueno, mira. Non se fixo gracia, o chiste. O qué? Son Fran Solo. Ah, sí. Ah, En vez de Han. es que non escoitara. Fran Solo. Pero chivaronmo por aquí e adiantaronse xusto. Vale. Así que é bo, Fran É bo, Solo. Fran Solo. Vale. Veña, pica aí, que Pero temos por aquí? Con nós nunca estará solo, cañotes. Mira, correcto. eu teño aí unha ceboliña, Moi ben. unha zanahoria Moi ben ben. picadiña. E pemento. Mira, sí, mira, teño a cebola en xuriana, a zanahoria ben picadiña porque lle leva un pouco máis facerse, vale? E Ule os ben, pimentos verde e vermello en xuriana tamén, vale? Ule ben, Home, claro, como vai? Ule como moi vai ben, ir? Pena Mira. que o vais trajar con chocolate, Que non se vai a estragar. O chocolate salgado. Mira, aquí teño as ameixas, que o que vamos a Chocolate facer... salgado depende de que chocolate botes. Home, o chocolate salgado. Se o botas con leite, non? Porque ten azúcar. Ah, Claro, hai que botar o cacao en estado normal non é doce. No, xa sei. Vale. Mira, poñémoslo a tope, vale? vale. Poñemos a tope, vamos a abrir a ameixa para retirarla e utilizar este caldo que nos quede, vale? É simplemente ameixa e auga, Vale. vale? Venga, esto Pero damos de puxaste caña. bastante auguiña, non? A ameixa. Puxea unhos 200 de agua porque que quero aquí Porque agua están- caldoso. porque están tapadas, están eu vou facer unha tapadas. especie de caldereta, vale? Vale. Unha especie de caldereta de robaliza, claro, que non dixera o que iba a facer. E que? Unha caldereta de robaliza, perdón. Vale. Mira, verdura aí. Entón agora vamos a botar un poquinho de pementa, salsa lle botei unha pouca. Machucada. Machucamos un pouco de pementa. No momento porque así ten moito máis aroma. A min gusta moito máis así, Vale, vale. Vale. Moi E ben. aparte que se me estropeou o molinillo. En serio. Claro, entón doulle así. Pero estropeouse de verdad. Sí, rompeu. Non me funcionaba antes. Entón. Aquí no programa. Sí, antes estropeouseme antes e dixe, bueno, pois mira,
como se machaca igual no momento, non pasa nada. E quen vai pagar o molinillo? O molinillo espero que salga da túa nómina, que é o que máis cobra. Ai, sí. Ou da de Merchi, que ten cartos por toda a galaxia. No, pero quen escarallou o molinillo? No, rompeu só. Sí, claro. Son esas cousas que... Desapareceu. No, rompeu. Ah, escarallou. Escarallou iso só. Vale. Aí teño que pagalo eu. Claro. Sí, Mira, sí. super sofrito Super sofrito. e ahora super nécoras. Mira, Vale. as nécoras o que vou facer é quitarlles esta tapiña de aquí, Ajá, eso é macho. vale? A nécora dá moitísimo sabor. Estas están cocidas. Sí, sí, entón, xa vámolas vexo. partir pola mitad para que todo o que ten aquí se nos vaya soltando. Valo meterse así, enteiso. Sí. Claro, despois vamos, eso é o que vou flamexar. Como non teño a falta de cabeza de langostino... Vas flambexar nécoras. Nécoras, Ai, mi madre. claro. E despois vou echar chocolate. Estou moi loco, Está fatal, Vai flambexar nécoras e botar chocolate. No, é robaliza, vamos a baixar un pouco aquí. Robaliza tamén. Porque ahora xa está a verdura pochadiña, vas? Mira, Vale. esta xa vai Bueno, vamos empezar chamar a abrir. convidada agora, sí, veña, para que vexa esta cousa. Fantasía. Ou fantasía, según di el. Que pase, por favor, Vicenta de Melide. Un aplauso para ela. Hola, Vicenta. Arrímate aquí adelante, por favor. Gracias. ¿Cómo estás? Muy bien, Un placer, un placer. ¿Cómo estás? Ben, todo ben? todo bien, gracias a Dios. Bueno, querías ideas, non? Un pouco así de algunha idea para claro, cociñar, claro. robaliza e demais. Sí. E Xulio quedou moi inspirado hoxe. Muy bien. Tú leo. He hecho unha idea estupenda, Sí, Vicenta. contalle. Hola, primeiro, benvida. Buen vida. Arrímate ya. Mira, aquí teño un salteadito. Vou facer unha robaliza, unha lubina, con nécoras e chocolate. Hola, qué bueno. Vale? Xa verás que Como que bueno? diferente que... Qué bueno. buenísimo. ¿Cómo que qué bueno? Buenísimo. Dixo que lle iba a botar chocolate. Ah, pero a mí me gusta el chocolate. Ah, Ah, gracias, Vicenta. De nada, Da gusto ter unha de nada. persona normal ao meu lado, porque este tema aburrido. Claro, porque é super normal botarlle as nécores chocolate. As nécoras non é o normal, pero aquí está... Como se chama o programa? A voltas co... Plato. Xa está. Unha cousa é darlle unha volta, outra cousa é queimalo. Vou dar unha volta. No queimei que baixei o lume. Mira, que tal cheira? Que che parece? Que Moi che parece, ben, moi Vicenta? Mira, aquí estou abrindo Ai, unhas mira. ameixas que, mira, xa as vamos a apagar, que xa ferveron. Muy bien. Entón, vamos a Moi utilizar ben. despois parte desta aguiña. Ves? Se están aí abertas. Ay, huele muy bien. esto. Ule, Ah, que sí? Ule. Ule, moi ben. Porque Pois xa verás que o chocolate. Ainda non levo chocolate. Bueno, pero e sí. agora isto que vou facer é... Es que eu, como non sou gallega, Bueno, pero... Onde és? eu sou de Santa Pola. É de Santa Pola? Sí, señor. Xa, pues que ben falas galego. Sí, vai dicir eu. Porque caséme con un galego. Xa, de onde? De, É de Melide, ele? no, es de una aldea, Pero é de Melide. Sí, señor. É de Melide, bueno. É que mi má. Bótalle, Bueno, mira, veña, vas. ahora vamos a botar un bochorretón de brandy. Vai flambexar, Vamos a Atención, flambexar, Vicente. vamos a Espera, botar Xulio, Sí, hombre, pero se me evapora. Pero Xulio... Que se me evapora. Ahora que baixan as luces. É que se me evapora. Veña, dale un meneo, dale. Podes bailar, Vicente, si Mira, quere que vamos música. así. Ah, no. No. Gracias. Vale. Eu tampouco bailo con él. Se No, te sirve de claro, consuelo. Non quere. No, porque eu sou moi tímido, ele é moi lanzado. Podemos subir as luces porque ahora non se nos ven a casa. Entón, claro. Mira, esta A mí me están viendo después. Bueno, pero é que pola tele, can as luces baixadas non se ve. No se ve, parte claro, de... é verdade. A parte de ser bo po show business, da tele, dalle moitísimo sabor. Entón, por eso flamexamos. Aparte de por facer ilusión a Cañotas bailar, Claro. nos damos Ay, sabor con isto, vale? Baila bien. Baila Moi ben, ben. ves? Buah, tengo unha cadera que parece nova, Ves? Ah, Esa bueno, é unha eso pasada. sí. Mira, e agora vamos a botar un chorro generoso tamén de viño blanco e que empece a reducir. Bueno, Vicenta, o de Xulio pinta ben, non? Sí, de momento sí. De momento sí. De momento sí. Pois imos ver o de Merchi. Ay. Hola. Arrímate aí. Hola, Vicenta. Hola, ¿qué tal? Moi ben. Píntalle ben porque non lle botou o chocolate. Pero bueno, venga. Eso. Por un lado, Contalle. estou facendo un sofrito. Por outro lado, estou facendo as cabezas e as peles dos lagostinos cun pouquiño de brandy e un pouquiño de agua, porque esa vai a ser o caldiño que lle bote despois o peixe tamén. Muy bien. E por outro lado, estou abrindo uns mesillóns, porque vou aproveitar tamén a auga dos Agua de mesillóns. mesillós. Vas facer como a él, co Mira, os auga mesillos dos, xa están. co auga dos berberechos ou non? Birbirichos? Non hai birbirichos. Onde hai Aí, aquí, birbirichos? Son ameixas, perdón. Digo, si vas facer igual que el cas ameixas, si vas aproveitar a auga. Claro. Vale. Isto non se tira nunca. Vale.
Si se tira despois non ten gusto. No, é verdade, é verdade. Claro, é verdade. Mira, É verdade. aproveitamos a agüiña, despois... Eu vexo vos todas as tardes. Sí, ves, por iso falas tan ben galego, porque non ves todas as tardes. Claro, sí, sí. É por eso, non porque leves en Melide toda a vida, non? No, pero es que usted se mete moito con Xulio. Bueno, xa está. Non hai dereito, No, Gracias, Vicenta, eso non é xusto, Non hai verdad? dereito. Vicenta, por favor, Vou non levar o xulgado. Non hai Vicenta, dereito. non me veñes aquí a dicir que me meto con Xulio. Que toca agora? Mira, Eso, que toca as cabezas dos lagostinos tamén están e tamén vou a probar aproveitar esta salsiña. Entón teño aquí outro bol. Claro, vale Por aquí. machucar para que vai decir... Isto é todo sabor, claro. Sí, isto é o que lle vai a dar todo o sabor ao guisiño. Ai. Ai, Pero usted é aquí. moi bo rapaz, vale, moito gracias. Grazas, Vicenta. Dixo-me a min. Dixo, sí, usted é moi bo rapaz. Ah, dixo. vale, perdón. Ela tamén, ela tamén. Bueno, estades vendo un dos trucos da princesa do imperio, Merche Rodal. Mira, todo A sabor. salsiña que lle va todo o sabor aos Buah, eso vai guisiños. estar buenísimo. Eso debe estar bon, sí, verdad, sí. Claro. Mira, aquí está Sí, os lagostinos, as cabeciñas. A ver e onde as botas conchas. eso, Merche. Eso voy a botarlo aí, pero primeiro quero Ah, vas esto, mira, esto fago así. Vas botar todo Así. o xugo, Vou aproveitar estas dúas agüiñas, a auga dos mesillóns e a auga das birbichos, claro. moi boa idea, Claro, pero E os mesillóns van a ir despois tamén. O aspecto é bo, non tamén? Sí, Ahora, tamén, mira, sí. unha cullerada de fariña para facer a salsiña, para espesar. Para facerla máis espesiña. Máis claro. espeso. Claro, sí. Pois Fritímola Vicenta, un pinta moi ben, pero tenche que preguntar cal das dúas levarías tipo Melide. Ai, primeiro teño que probar. Se Ah, non non, xa, probo, non claro. sei. Non ibas a innovar ti na resposta esa, No. Vamos ser conservadores na resposta. Moi ben. Primeiro hai que probar, Vale. despois eu digo. Pois vouche pedir que vades á zona de sufridores coa xente do teu concello e despois chamámoste, vale? Moitas gracias. Un aplauso para Vicente de Melide que está con nós na Voltas co Prazo Televisión de Galicia. Hoxe cociñamos rabaliza, que sí, que mete moita cobiza, sen dúbida. Este peixe tan elegante é un dos nosos favoritos. Por darvos un par de datos. Sei que se consumiron case 24 millóns de kilos o ano pasado, que non son tantos como os de pescada e carioca, que chegan case aos 80 millóns, pero, aínda así, non está nada mal. As salvaxes que viven nas rompentes galegas son as máis valoradas, obviamente, pola súa carne preta e deliciosa, pero non son moi baratas. Outra opción boa é mercar as de acuicultura, que son máis económicas e, ademais, resulta unha alternativa sostible para axudar a preservar a riqueza dos nosos mares, cousa moi importante. O caso é ir pola peixería, mercar un par delas e probar estas receitas que seguro que vos sorprenden. Contádenos, como sempre, en @voltascoprato e estade atentos, e atentas, porque mañán anunciamos sorteo. E o sorteo vai ser interesante. Sabedes por qué? Era para que sonara o chan cada vez que facía así. Aí está. Sabedes por qué? Aí está. Porque non hai libros, pero nós temos algún. Xulio, Sí. vai así, a ver se poñen o chan. Non, non se puxemos. A ver. Non? Bueno, Julius, veña, como mira, vas? aquí botelle uns 400 gramos, tiña o refrito, flambei, botelle viño blanco, vale? Cando xa deixa de cheirar alcohol, como che digo sempre, botelle 400 gramos de viño blanco. 400 gramos de tomate triturado, perdón. Vale. E agora, para completar o guisiño, completei con parte deste caldo no que botei tamén as cabezas e a cola da robaliza. Vale, a robaliza, moi ben. Ahora teño aquí troceada, entón incorporámola no guiso. Que antes non o dixemos, pero estas robalizas que temos son da acuicultura. Claro, Non. sí. Estas son de acuicultura. Son máis económicas. Que son máis económicas, A xente porque- da casa que pode facer a receita, claro. Claro. Evidentemente. E temos unha pregunta de concurso moi interesante con 50 euriños que poden ir para calquera dos que nos está vendo dende a casa. Imos alá. A ver. Que mariscos utiliza don Xulio Mato na súa receita? Nécora e ameixa. Repito a pregunta, que mariscos utiliza Xulio Mato na súa receita? Repito a resposta, nécoras e ameixa. Chamen vostedes ao 664-4834-19, teléfono da Voltas co Prato, e repartimos 50 euriños dunha vez, 50 doutra, coa resposta Ameixa e nécora. era ao revés. No, bueno, é capicúa. Bueno, mira, ahora xa traballou un pouquiño por un lado, entón vamos a dar a volta e xa na tocamos máis para non rompela. Wow. Vale? Que se nos siga facendo aí, que che parece? Que é unha pena que lle bote chocolate. No, xa verás, que vou agora con eso, que eso é, vamos. É que de verdad. É unha pena que o fixeras todo tan ben, que estuvera todo tan bonito e que de repente vais botar chocolate. Bo, xa verás como... E mira que me gusta o chocolate, Sí. Moito. Mira, vouche dicir o que levo machucado para que te quites de dúbidas. Mira, Vamos ao machucado, Xulio. un dente de allo, De momento vas ben. chocolate... No. Mira, chocolate negro relado, e un poquinho de sal, que é o primeiro que vamos botar, e perexil.
Robaliza e chocolate. Sí, robalate. Allo e chocolate. Allo e chocolate. Ajolate. Ayolate. Sí, hombre, sí, xa verás como está rico, hombre. Sí, non confías nunca nada en mí. Xa veremos. Veña, vamos con Merche Rodal, xa veremos. Vamos para lá. Merche Rodal. Bueno, Hombre, que temazo. Que temazo, eh? sí. Moi ben, moi ben. Hoxe había que poñerlle todas de Star Wars. A Merche. Luz todas. Casal está moi ben. Tamén. Bueno, mira, doulle un par de cortiños para que se faga mellor por dentro, Vale. vale? E aí vai, cortei ya a cola tamén. Ajá, 5 minutiños vai necesitar. Canto tempo temos hasta rematar? Preguntas a min. Sí. Tes pouco 4 tempo. minutos. Como que 4? Máis? 8. Oito, perfecto. Ti tes... Bueno, Seis. botelle o peixe un Seis. pouquiño de sal. Xa estaba limpo con sal na neveira, botelle agora un pouquiño máis Hola. e un pouquiño de pementa. Xa está, imos tapar. Moi ben. 5 minutiños. Eso xa se fai así. Ten o caldo de mexillón, o caldo dos lagostinos, un pouquiño de perexil picado. E nada máis, ahora 5 minutiños tapado, eh? No, intento. Non me deixan. Non me deixan. É que non che va la tapa. Non che... Mira, inventos, chaval. Moi ben, Un truco de Merche Rodal. Maravillosa. A princesa que sempre ten solucións para todo, para salvarnos do imperio. Veña, vou falar coa nosa convidada de hoxe a ver que nos conta e que lle parece todo. A Vicenta de Melide, imos para lá. Veña, vamos. Ai, Espera. Non estamos. Equivoquei. Dixe unha señora, non estamos. Equivoquei. E logo, Porque iba a falar co do público. home, tienes que vir falar comigo, nunca. E tiñe que falar antes con Montserrat. A ver, Montserrat, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Hola, Como estás? Montserrat. Bien, Bueno, que tal? Que che parecen as receitas que estamos facendo? bastante ricas las dos, sí. Bueno, a ver, Xulio está botando chocolate a Robaliza. Ainda non foi, pero vai ahora. Montserrat, mira, aquí está. Bueno, Chocolate, Puede quedar allo, perexil... Pode quedar ben, dixo, Claro que vai Sí, quedar sí. ben. Dixo, pode quedar ben. Mira como ves. Isto algunha vez, quero dicir, en Vigo levas isto de botar o chocolate ao peixe? Os jueves. no, nunca lo vi, pero Por iso. Pero tes- En Arzúa tampouco somos de Porto, pero... No, claro, hombre. Pero bueno, botar o chocolate ao peixe, non sei. Bueno, por 50 euriños, veña, quero que me digas os 2 mariscos que meteu Xulio Mato na súa receita, ademais do chocolate. nécoras e ameixas. Mira, Moi ben, nécoras e mira. ameixas, dixe, vamos Moi dar un ben. aplauso. Moi 50 ben. euriños. E aquí vai o chocolate, Montserrat. Agora atenta a Montserrat porque está botando chocolate. Isto Ahí é en está. directo. En Galicia. Sí, No- sí. En directo, Montserrat, en Galicia, no 2024. Despois de 75 ou 1000 xeracións de tías, tíos, avós, aboas, Non teño xente medo, na Fran. casa, cociñando marisco e peixe, Non teño medo. Apareceu un tipo de silleta. Mira como espesa. Sí, sí. Eu Mira miro como como espesa o que queiras. Mira como espesa. E No botoulle- tiene mala pinta, parece bueno. A que Vale, sí, vale. gracias, Montserrat. Bueno, Montserrat, Ter, pues sí. ter máis mundo que cañotas. Tú. Montserrat. Moitas gracias. Si che parece... Gracias. Si che parece bo, terás que vir probarlo un día, vale? Gracias. Veña, un bico grande, chao, parabéns polos Buenas 50 euros. tardes, Chao. un beso. Chao, chao. Gracias. Quero probar? Despois, Ah. cando este rematado. Vale, Cando este está, rematado. xa está, Eu un agora fervor sí que vou está. falar con Vicenta de Melide. Veña, vamos co público da volta soprar. Ahora podedes aplaudir, se queredes, xa. Que non é... Non sou de xente de Arzúa, pero ainda me queredes ben, un pouco. sí, bueno. sí. Bueno, porque... Home, eu teño deixado cartos ali en Melide. Bueno, non sei, eu non Bueno, sei. eu ali deixei moitos cartos, movín a economía. Deixaches? Caramba. Movín a economía local, sí, sí. Caramba. Os pubs coñezos todos, Todos, caramba. Do primeiro ao último. Bueno, Vicenta, contame, que che parecen as receitas? A ver, Ai, pareceme moi ben. Ahora hai que probalas a ver como están. dixeches as mesmas 7 palabras todo o programa, Todo o programa, claro. Todo o programa. Non sei outra cosa, mo fillo que queres. No, pero ao mellor diste, home, pois a de Xulio teve mellor pinta, ou a de Ai, Merche, eu que sei. No, ten mellor pinta a de Xulio, é verdade. Sí. Sí. Porque cho dixen eu, Por chocolate. é polo chocolate. Sí, porque a mí gusta moito chocolate. Home, ao mellor resulta que vai estar bo. Ai, non sei. Eso, tío, eu xa probei, está rico, Claro, está dicindo que a xente non pode o lirule moi ben. Ai, sí, o lío de ben, eso é verdade, sí. Ah, non?
Pois vamos ir ali, velo, vale? Parece. Ay, cuando usted quiera. Veña, pois arrímate a Merchi Rodal, e la Vicenta Ben de Melide está con nós con a Voltas co Prato. Vamos, veña, con Merchi Rodal. Uy, qué buena pinta tiene. Era moi ben. Vicenta, que aposta polo chocolate de momento, veremos que é o que pasa. Bueno, veremos. Merchi, ui, isto. Eso reciente bien, ¿eh? A recenda moi ben, quedou moi Sabes a que, bonita, é ademais. que parece como unha mariñeira. Claro, é unha mariñeira. Oh. Ahora vou a botarlle os mesillóns e un minutiño listo. Hola. ¿Viste? Claro. Moi ben, A comer. E os mesillóns Como adornando ves, por ti? riba. Ay, vecho bien, muy Sí. bien. Sí, vecho bien. Crees que vai estar bo? Ay, yo pienso que sí, ¿eh? Home, boten que estar lagostinos. Apíntate la boba, ahora veremos. A pinta está na boa. Veremos se despois está bo ou non. Eso sí, Sí, verdad. sí, a verdade é que dá gusto. Sí. Bueno, imos coa pregunta de concurso de Merchi Rodal por 50 euros. Xente que está na casa, moita atención, con que fai Merchi o seu caldo? Fixen dous caldos, un con mesillóns e outro con lagostinos. Pois dous caldos. Dous caldos, De que? mesillón. De que son? Mesillóns e lagostinos. Pois moi ben. 664 483 419. Aí está o teléfono da Voltas co Prato. 50 euriños en xogo. Con que fai o caldo ou os caldos Merchi Rodal? Con mesillóns e lagostinos. Chamade. Vamos deixar a Merchi que emprate e imos ver o de Xulio, vale? Ai, sí, sí, Veña, moi ben. arrímate, por favor, aí a don Xulio Mato. Arrimo, arrimo. Bueno, pues aquí está o Vicenta. Arrimo, mira. arrimo, dixo. Esto está. ¿O bien? ¿Qué te parece a pinta que ten? Ay, bien, bien. Si usted me dice que me arrime, te No, no, sí, arrimar, moi ¿verdad? ben, moi ben. Claro. Baliza, nécora Moi ben, todo, mira, todo. e a meixa, Que vou boa un poquinho pinta de tada ten. para que ti probes. E o mellor de todo é a salsiña que quedou. Mira, Aí hai salsa po pan, mira que salsiña Ai, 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 bastiña. Aquí media barra pan, non sei se chegará. Ay, no sé. Por Vale, acaso tamén vamos sei pedir unha manteira. cousa. Que doucha como salsa ves? escasa. Porque é un guisiño, non É é unha un sopa, guiso, non é unha cañotas. sopa, Di aí. É un guiso, non É un é? guiso, é unha sopa. Vale, vale, pois veña, pois Eso é. merece que lle diga que lle quedou espectacular. Quedou moi Sí, ben, señor, é quedou verdade. espectacular, é verdad. Moitas gracias. Que queres, aplaudirte ti? Pero só? joder, tamén mismo, todo contexto. Aplaude. Menos mal que está atento o público, menos mal. Hay que dar un aplauso. Sí, vamos para lá, pero tamén yo temos que dar entón a Merchi Rodal, porque a verdade é que dá gusto Merchi como cociñou. Vamos a dar un aplauso tamén a Merchi. Aí tamén. Aplaudimos a Aí Merchi. estamos, ole. E vas presentar a Robaliza inteira. Sí, Guau. Teñeche unha espumadera, Merchi. sí, está aquí, está aquí. Vai poñer a Robaliza inteira, atención. Quedou Atención, moi bonita, perfecto. Gracias, Julio. Xuch. Así, Hola. e por aquí. Huele moi ben, Sí, que está esto. Teño Moi ben. contada, Das, teño contada a axudamos. tixola. Bota a tixola. Sí. É que non botón a man nin... Non bote nada. Ai, que quero Non bote que nada lle quede de bonito, Así. quero que lle quede bonito, non Claro, quero bota- meterme no medio. Non bote nada de Claro. acción. Ahora botamos por arriba todo. Claro. É así, é así. Veña, Vicenta, vamos probar. Vamos, Colócate, por favor, aquí. colóqueme. Ahora. E cando queiras podes ir probando xa o de Xulio Mato, que é esa caldeirada que leva, ou un guiso máis ben, que leva chocolate, robaliza e nécoras. Case nada, é o que estades vendo aí en directo na televisión de Galicia, non está nada mal. Imos á estrada. Ángeles, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, mirando para vos. Moi ben. Ángeles, antes de nada, chocolate no peixe, sí ou non? Sí, por que non? Pois debe ser eu. Como? Non te escoitei ben, Dixo que sí. Ángeles. Dixo que sí. Xa, xo sei. Xa sei que o sabes. Bueno, pois Ángeles, vou intentar darche 50 euriños, inda que che justo o chocolate co peixe. Vou intentar darche 50 euriños. Con que fai o caldo Merchi Rodal, os dous caldos? ¿Dónde pruebo, por favor? Pois mira, un con mesillóns e outro con langostinos. Moi ben, aí está. 50 euriños que van para Ángeles da Estrada. Gracias. Todos auténticos, vexo-vos todos os días. Moitas grazas, Ángeles, de verdad, moitísimas grazas. Un bico grande, A conta de ver a televisión de Galicia foron os 50 primeiros euros que ganei. Non entendí nada, só sei que lle gustaba ver a televisión de Galicia, algo así. Algo de Jañei, algo de Ah, que é a Jañei. primeira vez que ganas na televisión de Galicia. Pois outro aplauso para ti, home, outro aplauso. Moi ben. Adiós. Gracias por chamar. Chao, chao. Hasta loguiño. Chao, chao. Adiós. Vamos alá. Vicenta, de Melide, despois de probar as dúas receitas do día de hoxe, quen gaña o a voltas co prato? Merche. Merchi Rodal! Merchi Rodal! Ai, o chocolate, o chocolate. Bueno, señora, señor, non marchamos. Queden 4 días de Cora Galega. Vémonos mañán con máis receitas. A voltas co prato de Televisión de Galicia. Chao.